nova edición do Rías Baixas Film Fest da Deputación de Pontevedra, que aglutina aos mellores festivais da provincia e contribúe á difusión da nosa cultura. Entre setembro e decembro poderemos ver algunhas das mellores propostas audiovisuais galegas, nacionais e internacionais de distintos xéneros e temáticas que a miúdo non chegan aos circuitos comerciais. I've seen rattlesnakes behind every door. I've been around this world and now everything's a bore. I don't know that much, but I know about keeping score. And if there's one thing I know for sure, it'll be a long cold day in hell when I take you back. Temos que facer os guións da audiodescripción, temos que ir a gravar unha sala aquí en Vigo, as audiodescripcións, e despois temos que facer o subtitulado. A maiores temos intérprete de signos, e este ano por primeira vez temos as mochilas vibratorias que nos deixa o Concello de Nigrán. Despois, o que a nos gustaría é que algún día todo o festival estea subtitulado audiodescrito, e que incluso xa nos non o teñamos que facer porque xa cheguen todas as curtas audioescritas e subtituladas. No mires, no escuches, no hables. Ponte la máscara, la máscara. Ponte la máscara, porque todos llevan su disfraz. Todo es fantástico, fantástico. No mes de setembro celebraremos 5 festivais. O Festival de Cans, no Porriño, dos días 1 ao 4. O Festival Primavera do Cine, en Vigo, entre os días 7 e 12. O Festival Internacional de Curtametraxes de Bueu, do 10 ao 19. Play Doc
Festival Internacional de Documentais de Tui do 22 ao 26 e o Galicia Friki Film Festival, que terá lugar en Vigo entre o 9 de setembro e o 2 de outubro. En outubro celebraremos tamén o Festival de Cine Inclusivo de Vigo entre os días 12 e 16 e Curtas, Festival do Imaginario, que terá lugar en Vilagarcía de Arousa do 22 ao 31. O derradeiro festival desta edición será Novos Cinemas, que se celebrará en Pontevedra entre os días 14 e 19 de decembro. A continuación, falarán representantes dos festivais. Damos a palabra, en primeiro lugar, a Suso Novás, codirector do Novos Cinemas de Pontevedra. Bos días a todos e a todas. Eu vou tentar ser breve porque falamos eu e unha compañeira. Eu o que vou facer é, sobre todo, agradecer. Eu son dun pobo pequeno que se chama Cuntis e a miña avoa sempre me dixo que había que ser agradecido. En este caso, temos que estar moi agradecidos á Diputación Provincial por todo o esforzo que fixo con nós dende o principio. En primeiro lugar, hai que sinalar que un dos motores deste desenvolvemento foi Xosé Leal, que creo que está por aquí sentado. El foi o que iniciou, peleou, discutiu e bregou moito por nós. Tamén temos que agradecer ao equipo actual, comandado pola presidenta da Diputación, por Vitoria, por Paula Cabaleiro e, sobre todo, que é moi importante, polos funcionarios desta institución. Os que traballamos nos festivais sabemos que só se pode facer algo ben feito cando hai un equipo que traballa engrasado. E o que está claro, a pesar de que podemos pensar en moitas ocasións que precisamos máis, demandamos máis, estamos moi tensos, si é certo que a relación coa Diputación Provincial de Pontevedra é totalmente dialóxica, os funcionarios están atentos a nós, sempre nos chaman cando teñen algunha dúbida de cando presentamos documentación, son comprensivos, escoitan, son proactivos e, de feito, gracias a eles estamos medrando, estamos desenvolvéndonos cada vez máis, abren a man cara a novas propostas. De feito, nós estamos pendentes de presentar unha proposta para desenvolver. Tamén queremos dicir unha cousa, que un día como hoxe este acto se ia facer fora. E non se pudo facer fora porque temos unha representación duns traballadores dunha empresa que toman a cidade creendo que iso é reivindicar os seus dereitos. Ese tipo de manifestacións que son pouco acertadas, sobre todo nestas datas, que son violentas, o único que, desde o meu punto de vista, creo os meus compañeiros, fanos creer que precisamos a cultura cada vez máis para ser cívicos, empáticos, comprensivos e para poder desenvolvernos. E se queremos ter un territorio, neste caso un territorio provincial, que este cohesionado, que se desenvolva, que sexa respetuoso, que teña cabida todo tipo de persoas, todo tipo de cores, todo tipo de tendencias, a cultura é extremadamente necesaria. E creo que, como podedes ver, nós somos diversos, traballamos en rede, tentamos desenvolver proxectos que teñan incidencia local e incidencia provincial sen rexeitar o interés pola internacionalización, porque, como sempre sinala a presidenta, Pontevedra ten capacidade para destacar. E creo que nós, traballando xuntos, o podemos facer. Non me entreteño máis, non vos dou máis a paliza. Gracias por compartir este evento con nós. Gracias á Diputación por cambiar o evento tan rapidamente en emplazamento. E agora dou paso a un vídeo. Se vou ao Ficbueu non vou, vou. E se non vou ao Ficbueu non vou, non vou. No Ficbueu irás de viaxe coas súas curtametraxes. Do 10 ao 19 de setembro no Ficbueu poderás gozar de numerosas actividades e descubrir as mellores curtas do panorama internacional. Anota as datas e non perdas a oportunidade. Vive o Ficbueu, que tamén é teu. En setembro, o mundo inteiro cabe en Playdoc. Esperamos en Tui. Como a todos os anos, tedes unha cita co mellor cinema freak, underground e abraiante do noso territorio. Vémonos o próximo outono e se non vides, xa sabedes. Toca aceitado freak! Acudide a chamada freak!
Apertas extrasensoriais! Cúrtase, fantástico. Arrepiante. Misterioso. Abraiante. Divertido. Trepidante. Imaginario. Agardámoste! Novos Cinemas é un festival de primeiras veces, das que deixan pegadas, de primeiros encontros. Que posibilita que coñezamos cineastas talentosos e emerxentes da nosa cidade, da nosa terra, do mundo inteiro. Rías Baixas Film Fest. Que non che conten a película. Temos tamén connosco a Teresa Barberena, codirectora do Festival de Cine Inclusivo de Vigo. Bueno, moitas gracias por viros todos aquí. E moitas grazas á Deputación por un ano máis este paraugas que nos ofrece para darnos a coñecer a todos as nosas propostas e, sobre todo, como comentou Suso, o meu compañeiro, por ser unha administración viva. Pode haber administracións non tan vivas que se consideran que as deputacións son espazos onde só hai que proxectar carreteiras, amañar algunha carreteira, e logo hai administracións vivas que consideran que é importante a cultura, a sociedade, que entre todos falemos, que aportemos, e que os festivais de cine, e tamén os nosos compañeros, os festivais de música, que crean territorio, que as persoas creamos coas nosas propostas territorio. Entón, moitas gracias por a administración que é viva e que xa quere acabar un pouco cos minifundismos dos que moitos xa estamos cansos e considerar que o territorio pode ser de outra maneira, máis en rede. Por eso, nós, como asociación e como festivais que formamos Pontevedra e que creamos unha rede que nos tendes a todos aquí, temos unhas propostas moi variadas, moi diferentes, e que non nos pisamos uns aos outros, sino que podemos colaborar e podemos crear industria e axudar a industria audiovisual, a industria cultural, a seguir medrando, que é moi importante. É moi importante esta aposta que fai Pontevedra, non só polos festivais de cine, senón que está agora facendo en outras propostas, como, por exemplo, do talento audiovisual, das mulleres, proxectando as mulleres no audiovisual, porque non nos esquezamos que a industria cultural máis importante hoxe en día é o audiovisual. Tal cal se fixo fai anos unha aposta en Coruña por eso, e creo que agora a Deputación entendeu que hai que facela en Pontevedra para seguir medrando. Nos, pola nosa banda, pois xa moitos dos festivais levan moitos anos traballando niso, non? Por exemplo, o primeiro que vai a ser este ano é o Festival de Cannes, que aproveitou unha broma, ser homófonos co Festival de Cannes de Francia, teñen unha proxección tanto nacional como internacional. O Festival de Bueu, que é unha maravilla, cando ti vas a Bueu, o festival, e chegas ali e ves que na pantalla se proxecta en riba dos veciños, e que todos os veciños están ali nos cines disfrutando, o que comentaba Suso, pois encontrando espazos de diálogo, espazos de cultura, que ao final o que vemos nas pantallas fannos pensar, e cando hai coloquios, pois tamén nos axuda a nos a pensar a nos no mundo, nos en Pontevedra, nos como sociedade, nos como grupo. Non quero esquecerme a ninguén. O Primavera de Cine, que é o decano de Vigo, a miña cidade, 1000 primaveiras máis para o Primavera de Cine, que foron pioneiros e abriron aí unha brecha, e que sigan adiante no mundo lusófono que nos fai dos nosos irmáns, que nos fai falla seguir adiante con esas apostas. O Playdoc, ali en Tui é unha cidade que nos encanta a todos, que ten un patrimonio maravilloso, pero sí que é certo que o Playdoc o que lle dá a Tui é ser unha vila cosmopolita unha semana o ano. Quero dicir, Tui é maravilloso, é moi internacional, pero co Playdoc ten outra relevancia moito
É moi interesante e moi importante o Playdoc. O Galician Freak, bueno, Vigo, experimental, gamberra, friki, pois necesitaba o Galician Freak porque somos así, os vigueses sempre nos gustou experimentar e ser atrevidos e ser gamberros, pois aí temos esa proposta que mostra como somos. O Festival de Cine Inclusivo, no que consideramos que todos somos diversos e que as pantallas nos axuda un pouco a reflectilo e a pensar sobre eso, e que todos temos lugar tanto nas pantallas como na sociedade. O Festival do Imaginario, que, bueno, é un festival que ten moitísima proxección, gracias a un gran equipo que ten, a capacidade de repatriación que tivo de moito do seu coñecemento. É un festival que está dando moito que falar e a verdade, quero dicir aquí que é o que nunca funde todos os festivais da provincia e que teño que ir porque falase moito e ben del. E, por último, Novos Cinemas. Por que estamos aquí? Estamos aquí polo que fai Novos Cinemas, por apoiar a industria audiovisual, por dar pantallas, por ensinar o que fan os nosos compañeiros, as creadoras e os creadores do audiovisual. E aí está Novos Cinemas apoiando dende que comenzas as promesas e os que serán os grandes cineastas e as grandes cineastas do futuro. Por todos eles estamos aquí e tamén porque nos creamos industria e tamén xeramos riqueza en outras industrias como o turismo, sector servicios. Esperamos que cando acabe o pesadelo da COVID sigamos xerando riqueza. Como dixo Suso, da internalización, temos que seguir traballando en isto e proxectando máis a provincia. Moitas grazas ao equipo da Deputación, tanto os que estiveron como agora Vicky, Paula e Carmela, que sempre están tendendo as mans, que sempre están apoiando, os funcionarios que, como ben dixo Suso, moitas veces é difícil que noutras administracións que un funcionario te conteste un email ou te colle un teléfono. E aquí nunca pasa iso, a verdade. Entón, hai que dicilo que o equipo de Cultura do Departamento de Cultura da Deputación, pois nada, que tendes que subirlle o soldo. Bueno, pois moitas grazas e agora seguimos. A continuación, veremos o vídeo da campaña da Deputación de Pontevedra para a prevención das agresións sexuais Lembra, eu decido, ti respectas. Campaña desenvolvida desde o ano 2017 no Rías Baixas Fest e nas festas de interese turístico da provincia e que este ano estará tamén por primeira vez nos Rías Baixas Film Fest. Lembra, eu decido, ti respectas. Lembra, eu decido, ti respectas. Eu decido. Eu decido, Ti respectas. Eu decido. ti respectas. Eu decido. Ti respectas. Conta conmigo. Eu o teño claro. Conta conmigo. Conta conmigo. Conta conmigo. Eu respectote. Conta conmigo. Eu posiciónome. Non tomes o silencio como un sí. Eu teño claro, só sí é sí. Conta conmigo, eu respectote. Lembra, eu decido, ti respectas. Campaña impulsada pola Deputación de Pontevedra para previr e actuar contra as agresións sexuais. A continuación, fala a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. Boa mañá a todas e a todos. En primeiro lugar, desculpas porque este maravilloso acto de presentación de a cultura audiovisual que tanto nos identifica nesta provincia e a desenvolverse no espacio público que é de todas e todos e onde desde esta administración provincial queremos que ocurran cousas. E tiñamos a montaxe desta presentación debaixo do Magnolio, porque é certo que estes festivais
audiovisuais da provincia, ademais, pois están moi vinculados ao territorio. En este paraíso no que vivimos, a paisaxe e a natureza forman parte do que somos e por eso queríamos facelo ali. Pero certamente non pudo ser así porque nos ian a impedir poder presentar cultura, non? Eu son das que defendo, comprendo a preocupación das traballadoras e dos traballadores, pero sí que rexeito total e absolutamente a violencia e o non entender que é preciso a convivencia que construe sociedades democráticas. Pero en todo caso, estamos presentando ao Rías Baixas Film Fest no edificio civil máis fermoso de Galicia, que é o desta administración provincial, e, polo tanto, o facemos nun lugar que fala da importancia e da dignidade deste gran proxecto que é o Rías Baixas Film Fest. Así que quería comenzar coas desculpas. Segundo, os agradecementos. A min tamén me decía a miña avó e a miña nai que deben nacidas ser agradecidas. E a min aquelo, cando me decía, me parecía un pouco así extraño, cosa de señoras maiores. Pero logo me din conta canta sabiduría hai no que din as nosas nais, nosos pais, as nosas aboas, os nosos avós. Así que, grazas á equipa de cultura da Deputación de Pontevedra, son moi consciente de que traballan moito, que traballan ben e que son servidoras e servidores públicos. É tan importante que as administracións públicas, que son de todas e de todos, saiban que máis alá de ser funcionarias e funcionarios, son servidoras e servidores públicos que están para facer que se poida construir comunidade. Que cousa tan fermosa. Así que hai que, dende logo, compensar con salarios e con dereitos, faltaría máis, pero tamén con recoñecemento a que son servidoras e servidores públicos, e a mí me parece que non podo decir nada máis fermoso da equipa de cultura, tanto da técnica como da política. As persoas que a dirixiron, se nomeaba Xosé Leal, eu tamén o quero facer, foi deputado provincial, el sabe que sempre votarei de menos, e de feito temos que facerlle algunha opostil en algún momento. A Victoria Alonso, que agora dirixe Cultura, que traballa arreo, que lle dedica moitísimas horas e que ten unha mente aberta, flexible e con moita capacidade de entender que a intelixencia non está dentro dos despachos, que a intelixencia está na sociedade, acompañada da directora de Cultura, da miña queridísima, admiradísima Paula Cabaleiro, que é unha muller da cultura. E o mellor que podes facer é meter a xente da cultura dentro das administracións, nese caso a provincial, e a toda a equipa que traballa en cultura, que, repito, eu sinto-me orgullosísima e agradecidísima, e encántame que o recoñezades. Gracias ás promotoras e aos promotores destes festivais de cinema na provincia de Pontevedra. Son moi consciente das dificultades, do inmenso traballo, do sacrificio, do estrés, de todo o que significa montar algo que pretende mobilizar a sociedade. A carón de que? Da cultura. Porque sí, nesta administración temos moi claro que queremos cultura para vivir. Os seres humanos non podemos vivir sin cultura. Non podemos construirnos, non podemos ser felices, non podemos participar activamente da transformación do mundo. Un mundo que se construe a través da cultura dunha forma moi particular, a través do cinema. Eu hoxe viña escoitando a SER pola mañán, sempre a escoito, e había un debate sobre se na educación hai que educar en valores ou non. E eu alucinaba que no século XXI
se poda facer esa pregunta en voz alta. Como? Home, sobre todo é o que hai que educar en valores. En que valores? Nos valores humanos, que son o que fai que as persoas podemos vivir en ámbitos donde dende a igualdade e dende a diversidade podamos formar parte da sociedade e construir ben común. Eu alucinaba. E con aquel debate, con esa pregunta no século XXI, e se hai algo que construe sociedade, se hai algo que é capaz de facer que a xente se involucre en diferentes actividades humanas, é todo o que ten que ver co audiovisual, que ademais ten moitas miradas diversas, que transmite moitas emocións, moitas ideas, moitos valores universais, e donde ademais o conxunto da sociedade pode formar parte, participar activamente. E, polo tanto, eu vos teño que dar as gracias, moitas gracias, a Festival de Cannes, Festival Primavera do Cine, a FICBUEU, a Playdoc, a Galicia African Film Fest, a Again, a Curtas Festival do Imaginario e a Novos Cinemas. Temos a obriga de facer que a provincia de Pontevedra sexa unha referencia cultural. Sexa unha referencia cultural. Que cando a xente pense na nosa provincia, pense nunha paisaxe indescriptible, maravillosa, pense nun patrimonio que se pode comparar co patrimonio de calqueira outro lugar e cultura, pense nunha natureza que temos que cuidar e que aquí é extraordinaria tanto na costa como no interior, nunhas produtoras e produtores que fan que os nosos produtos do mar, da terra e da horta sexan incomparables, o que garantiza que haxa unha gastronomía de un nivelazo, pero sobre todo temos que facer que a xente entenda que nós cuidamos a cultura. Somos herdeiras, herdeiros de unha provincia, de un país que é Galicia, que sempre estivo na vanguardia cultural. Na vanguardia cultural. E no audiovisual somos unha grande referencia. E estes festivais que fan felices a nosa xente, que ten que ser un obxectivo prioritario, que a nosa xente disfrute da creatividade, eso ten que ser algo que este no centro da toma de decisións, pero tamén que veña moita xente a visitarnos e que a xente saiba que aquí nesta provincia hai moitísimo talento, talentazo, diría eu. E iso se fai con este tipo de iniciativas. Así que, moitísimas gracias. Tamén á equipa de comunicación da Deputación de Pontevedra, que é capaz de, xunto a todas e todos vos, construir estes maravillosos vídeos que nos servirán para movernos en redes, que nos servirán para facer chamamentos. Por certo, é maravilloso o que fuchedes capaces de enviar. Eu onte me reía, me parece que non hai nada máis revolucionario que a risa, e eu decía que maravillosos son estes vídeos, sonreía, me fixeron sonreír. Moitísimas gracias pola valentía de non rendirvos no 2020, que foi un ano realmente durísimo, e se mantiveron os festivais, e vos temos que dar moitas gracias, porque o 2020 sería peor se non os tiveramos feitos e fixeron con un enorme esforzo. Moitas gracias. E este ano, o ano pasado, creábamos Rías Baixas Film Fest, que foi unha iniciativa que naceu de os propios promotores e promotoras dos festivais, e xa o ano pasado comenzamos a idear cousas que imos facer para crear unha imaxe de marca, non? Xa estamos, non? Xa temos unha marca que identifica os festivais. Pero este ano decidimos facer moitas máis cousas e brevemente vou a comentar, ainda que sei que estou sendo un pouco longa, pero creo que ten tanta importancia as Rías Baixas Film Fest que é preciso contar. A xente lle temos que contar o que estamos a montar, porque a estamos a montar, e a mí me encanta que montemos cousas, non? Este ano
imos a poñer en marcha Rías Baixas Film Fest, que non che conten a película, que son os vídeos que temos proxectado, que imos facer unha campaña audiovisual de promoción de cada festival, con ráfagas e vídeos moi curtos que difundiremos en todo tipo de medios, dende logo nas redes. A Depo de Feria, imos a estar con presencia da marca Rías Baixas Film Fest no stand en Curtulgal. Haberá información dos festivais, fotocall interactivo, ademais de presentar o vídeo, e imos a facer unha presentación específica que sabedes que se vai a desenvolver no 26, 27 e 28, por lo tanto comenzaremos xa a promover estes proxectos de cara ao 2022. Eu son Rías Baixas Film Fest, a pegada dos nosos festivais, que é un audiovisual que vai a recoller a testemunha de diferentes públicos, falando do vivido nos festivais, dende a pegada máis emocional, porque o que conta a xente que desfruta ten un valor inmaterial brutal, e temos que usar eso, non? Que sinte a xente cando vai a estes festivais Rías Baixas Film Fest. Vai a ser unha grabación que imos facer durante os festivais para tamén comenzar a promoción de cara ao 2022. En modo cinema, conversas gravadas e difundidas por las redes en localizacións da provincia con profesionais do sector audiovisual en Galicia, que van a ser entrevistadas e entrevistados polas directoras e directores dos festivais da provincia. Así que imos a poñer en marcha estes proxectos, ademais de que xa temos unha comisión de expertas que van analizando que cuestións deberíamos seguir implementando, e cada ano iremos aumentando a actividade de promoción dos nosos Rías Baixas Film Fest, porque eu creo que non hai nada que agradecer á Deputación de Pontevedra, ainda que a mí me emociona que o fagades, mentiría se non o dixera, pero eu creo que é unha obriga das persoas que nos dedicamos durante un ratiño da nosa vida á política e que diriximos administracións, de traballar para construir un modelo de territorio, neste caso na provincia de Pontevedra, que é onde vivimos, e nos o temos moi claro. Nos queremos unha provincia da cultura, nos queremos unha provincia que nos permita crecer como persoas adultas, maduras, con criterio propio, e iso o construe a cultura, o construídes co voso traballo. E sí, e con isto remato, decía Teresa que moitas veces se lle dá moito valor a construir infraestructuras, que son moi importantes tamén, pero eso non cambia o mundo. O mundo cambia a cultura co seu poder transformador, o compromiso co medio ambiente, o compromiso coa igualdade, o compromiso cos valores, e tamén un discurso que nos permita situar as persoas no centro. As persoas no centro de todo. E Rías Baixas Film Fest en todo isto. É capaz de facer que eso ocurra. Así que miles de gracias. Eu teño o privilexio de dirixir unha administración provincial e poder coñecer a xente como a todas e como a todos vos, que a min me fai crecer como persoa, me fai crecer como política e, sobre todo, me fai moi feliz. Eu son moi feliz hoxe, porque estou presentando xunto a vos Rías Baixas Film Fest. Así que, por favor, máis cultura, máis audiovisual, máis sociedade, máis ben común, máis Rías Baixas Film Fest. Gracias. Mola, non dixe nada, xa aplaudidos, que guai. Era como nada. Bueno, nada, a min tócame acabar este evento, chamaronme aquí, eu son actor, dixo con esta cara de tristeza, son actor.
Son actor penso que me chamaron porque, bueno, neste tipo de eventos, cando falamos un pouco de presentacións de festivais de cinema, mira, xa temos aquí, hostia, vaya pintas. Estou moreno, pero debín afeitarme, a verdade. Bueno, cando hai unha presentación de festivais de cine está moi ben levar a un actor, non? Ou unha actriz, porque, bueno, formamos parte dos festivais, sabémolo. Eu sei que os directores e directoras dos festivais de cine daqui da provincia de Pontevedra estades traballando duro, non? Mírame, Suso, estades traballando, non? O sea, vamos a deixar, quitamos o de duro, estades traballando. Vale, estades traballando para que os festivais vayan o mellor posible. Sabémoslo, sabemos perfectamente que os festivais de cine son algo maravilloso, son unha cousa maravillosa, ata que chega o que eu denomino o especimen do actor ou actriz coñazo. Sí, o actor e a actriz coñazo é algo que cada vez vai se estendendo máis e máis e máis. Por iso hoxe estou aquí non só en calidade de actor, senón que estou en calidade de asesor. E vou a darlle un pouco unhas leccións básicas aos directores e directoras dos festivais de cine para que saiban lidiar, digamos, con un discurso dun actor ou dunha actriz coñazo na entrega duns premios de cine. Sabemos perfectamente que a un actor ou unha actriz, gracias compañeiro, cando lle dan un premio nun festival de cine, pois non calamos nin debaixo das pedras. Danos o micro, empecemos a darlle gracias, damoslle gracias a todo o mundo, a todo Cristo. Vémolo perfectamente na gala do audiovisual galego, por exemplo, a ver, non é un festival, pero é unha gala, non? Dedicado ao audiovisual. Vemos ali claramente como unha gala, bueno, a organización intenta que ande entre a hora e media, máis ou menos, pero chegamos os actores e estamos intentando, desde a Asociación de Actores, que entre no libro Guinness dos Récords, da gala que máis durou da historia do cinema, non? Unha cousa loca. Vemos, por exemplo, xa que podemos realizar este un evento de realización, fai así un primeiro plano. Vemos claramente cando levamos xa 2 horas de gala, ali nos Mestre Mateo, 2 horas de gala, que tal? Hola. Cando levamos 2 horas de gala, o realizador xa o cabrón, xa enfoca as primeiras filas, e vemos os caretos da xente que leva 2 horas ali, xa zombies, xa parecen, non sei, hai algún que parecen cuadros de Picasso a súa cara, non? Unha cousa cubista total. Ou incluso algún xa parece o grito de Munch, non? Están ali chupados de aguantar 2 horas de chapa dos premiados e das premiadas, non? Unha cousa, unha locura. Por iso, a ver, nin tanto nin tampouco, quero dicir, nós sabemos que moitas veces facemos discursos que aburrimos ás ovellas directamente, parece que estamos falando como se estuvéramos falando ca psicóloga, contamos a nosa vida, danos un micro e contamos a nosa vida. Pero tamén hai que ter en conta outra cousa, non podemos facer o que eu denomino un Marlon Brando, non aparecer. A min dame un premio, eu que sei, no Festival de Bueu, e teño que ir, teño que aparecer ali. Non sei se recordades o Marlon Brando, no ano 70, non sei cando foi, cando na gala dos Óscar, que o tipo non apareceu, e mandou a pobre chavala a India, miña pobre, que estaba ali aguantando o tipo, diante de todo ese famoseo na gala dos Óscar. Ela ali pensando, miredes con esa cara de mala hostia, que eu son unha mandada, O Marlon Brando é o que está pasándolo guai con las chavalas en la Isla de las Tentaciones, non? Exactamente. Por iso, hoxe vamos facer aquí, e vou pedir a vosa colaboración, vamos a facer unha entrega de premios teatralizada, ok? E vamos ir parando, vamos ir mirando como o actor ou a actriz coñazo non deixa de dar a chapa, e o que podemos facer para que ese discurso que iba a ser de media hora sea máis concreto e máis conciso, vale? Por iso eu teño aquí, para que vexades que teño todo aquí perfectamente preparado, teño aquí un premio que me vai entregar, se pode ser, a nosa presidenta, ok? Este é un premio que me deron a min no Festival Fouciño de Baio. Porque, a ver, na Deputación de Coruña tamén tenemos festivales, quero dicir, non só aquí en Pontevedra, vale? Ok? En Coruña tamén tenemos festivales, non vaya a ser. Entonces, eu voulle entregar, este por protocolo COVID está totalmente desinfectado, o sea que, presidenta, non hai problema ningún, pode usted collelo. Si colla, despois xa lle digo cando mo ten que entregar, ok? E o sobre, co premiado ou premiada, Miriam, pode ser? Quedaste sorprendida, Da que o lín antes na túa silla. Bueno, entonces vamos a facer unha cousa. Isto é totalmente improvisado, a mí gusta improvisar, de feito,
o outro día lín na Real Academia Galega, entrei, mirei a definición de guión, non? Poñía a definición e despois poñía un exemplo que decía los directores, perdón, en galego, era na Real Academia Galega, os directores prescinden dos guións en contadas ocasións. Pois a mí pásame igual tamén, quero dicir, porque fago un guión e xa olímpicamente paso de todo e isto vai así un pouco improvisado. Entón, non sei se temos unha música para que eu poida entrar desde fora e que reciba ese premio de unha vez que a miña compañeira Miriam diga o nome do premiado. Pode ser? Sí? Temos música, se non xa vamos así a pelo. Vámoslo realizar tamén, ok? E despois seguiremos un pouco os discursos. Sí, pode ser? Vale, salo desde fora. Miriam, podes ler o nome do premiado? Sí, ok? Veña. Gracias, señora presidenta, gracias. Bueno, unha vez recibido o premio, agora vou explicar un pouco o protocolo do que é o discurso do actor Coñazo. Podeme baixar ahora a música, moitas gracias. Está moi ben que en tempos de COVID os premios xa vayan un pouco embadurnados en gel hidroalcohólico, para que se note que cando cho dan na man está un pouco a cousa viscosa, non? Así que estás un pouco como incómodo, dicindo, cousa pringosa e tal. Vexo que os compañeros de protocolo non me puxaron o atril, co cal está moi ben, porque o atril o que fai é un pouco que xa te acomodes, que te relaxes e que empeces aí a dar o teu discurso Coñazo. Moi ben, o discurso, o tema dos discursos. É complicado saber por onde che vai salir un actor ou unha actriz, non? Pero, basicamente, os discursos dos actores e as actrices tocan tres grandes bloques temáticos, que son o familiar, o laboral e o que eu denomino político-social. Familiar, darlle as gracias a teu pai, a tua nai, a familia en xeral, o laboral, darlle as gracias ao director, directora co que traballaches, co equipo técnico, artístico, e despois, basicamente, facemos a pelota aos produtores e produtoras, para que nos den choio. E despois o político social. Este é a mí o bloque que máis me gusta. Pero, basicamente, aí o que facemos é queixarnos. Aí queixámonos polas injusticias que hai no mundo, as guerras, non sei que, non sei quanto, e despois falamos moito do tema de que os cartos non chegan a nada. Os cartos non chegan a nada, e con estes cartos non podemos facer nada, esas cousas. Claro, cando ten que detectar, digamos, o director ou directora que ese discurso empeza a ser un pouco cansino e tal, pois, por exemplo, cando falamos do bloque temático familiar, non? Cando lle damos as gracias a papá, a mamá, a un irmán, unha filla, se o tes, ou a túa parella, está moi ben, pero xa cando empezas a mencionar todo o árbol genealógico familiar, cando lle das as gracias a unha tía que estás en Washington, a un primo que estás en Montevideo, a bisabuela. A bisabuela, a ver, está ben, a bisabuela está ben, dalle as gracias, pero seguramente xa non escoito moi ben. Case é mellor levarlle ali o premio personalmente e dicirlle, abuela, gañei o premio, dermo o premio, o premio. Ela vai dicir, que dis? Que me deron o premio, home, o premio. Exactamente. Pois cando detectamos ese tipo de cousas, aí ven un pouco a masterclass, non? E o conto é, claro, nese momento, o actor ten o micro diante, non? É como agora, eu estou falando, vos escoitadesme e listo. Prometo que fale Suso. Agora Suso quere dicir algo, ninguén non vai escoitar, vamos escoitar a mí, non? Pois entonces o que ten que facer aí o entregador, o director, é establecer un pouco o contacto visual, non? O contacto visual, traballar ca linguaxe non verbal. Se eu estou aquí, estou dando o meu discurso, por exemplo, temos a Suso. Vete por aquí, por favor. Un aplauso para Suso. Aquí, imagínate que me daches ti o premio, non, Suso? Eu estou aquí, gracias, papá, mamá, dando a chapa, tal. Claro, que deberías facer ti? Avanzar un par de pasiños, á miña altura, e buscar o contacto visual da intimidación. Ok? De dicir, chavalito, te estás pasando. Ya llevamos ahora mismo 12 minutos y tengo hambre, quiero ir a tomar os pinchitos, ok? Entonces, dalle un primeiro plano, Suso aí. Que cara, quita a mascarilla, vamos separar por
unha cara de intimidación, unha cara de presión, como me presionarías? Unha cara de mala hostia, por exemplo. Espera, dando a cámara, por favor. A ver, esa non é cara de mala hostia, eso é... No, métete no personaxe, por favor. Por favor, aí estamos, enfádate un poquinho máis. Ben, está moi ben, porque traballa co plano corto, entón disimula moi ben, non está sobreactuado, perfecto, un aplauso para Suso, por favor. Esa mirada intimidatoria, podes sentar, Suso. Despois, unha vez que se establece o contacto visual e o actor e a actriz sabe que se nota un pouco presionado, está o tema da linguaxe non verbal, o tema dos xestos. Os xestos, hai infinidade de xestos. O sea, somos moi ricos en xestos. Hai no que... Bueno, rimos un pouco, como se dixera algo divertir o actor, non? Mirámosle e dicímoslle, pírate ya, non? Este xesto é moi boa, o de pírate ya. Como se nos dera un tic, pírate ya. E despois está o xesto tamén do reloxo. O do reloxo vai moi ben, mirar para ele e facerlle. Ese tamén funciona moi ben, o do reloxo, non? Despois hai discursos nos que, por exemplo, claro, nós tendemos a emoción. Cando nos dan un premio, pois é como que non arrancamos, non? E quedamos aí, joder. Perdón, gracias, gracias. E estamos aí emocionados. Entonces, aí vai moi ben un toquiño na espalda, non? Para decir, que malo está pasando o chaval, agora recordando aí as súas vivencias, cando lle morriu a abuela e tal. E un toquiño, pero está moi ben darlle un toquiño con un leve arrumbonciño para que o colla, non sabes? Para que vai tindo, iso tamén vai moi ben. E despois, en tempos de COVID, eu creo que o millor dos xestos que podemos facer é a tose. Unha tose ao lado, se che tosen ao lado, aí xa captas de que cuidadito. Cuidado que pode estar contagiado e me pode contagiar a mí ese que vou me indo. Entón, basicamente, estes son uns conselliños que vos dou aos directores e directoras para que cando teñades que entregar un premio a un actor coñazo que leve 15 minutos con discurso, teñades unha especie de mecanismos para poder lidiar con eso. Se o facemos para o ano que ven, o que vou facer é intentar dar mecanismos para lidiar con un actor borracho, que tamén os hai. Ok? Moitas gracias a todos, gracias á presidenta, gracias a Paula, compañeiros e compañeras dos festivales de cine, moita sorte. Eu traballei nun festival na miña terra, nun festival de música, sei claramente o difícil e o duro que é traballar neso, as horas que hai que invertir, entonces moita sorte, vale, para diante. Gracias a todos. Encantaríanos facer unha fotografía de familia, por favor. E as súas concelleiras e concelleiros que hoxe nos
Música.